Eu penso que, a ver, no tema do berberecho e a mexa que vende fora, claro que hai un engaño ao consumidor que véndeno como a galego, autóctono daqui, e non é galego, non? Nós pensamos que a administración aí tiña que meter mano, por así dicilo, e sancionar as empresas que o venden como a galego e que non fagan ese fraude ao consumidor. Pero este non é o único problema que ven as confrarías para solucionar a merma da produción nas rías. Segundo o patrón maior noiés, para preservar un dos principais motores económicos de Galicia, como é o marisqueo, precisase unha aposta decidida polo seu saneamento, eliminando dunha vez os vertidos que van a parar a elas. Nós tamén pensamos que para ter mellor produción nas rías hai que sanear as rías, porque as rías están algo enfermas, a verdade sea dita, e hai que quitar vertidos, eliminar vertidos, sanear as rías, senón é un paso moi grande atrás, van durar uns anos as rías e despois vanse acabar. Eso eu sempre o digo, se non se sanean as rías, vanse acabar, porque hai químicas, hai fertilizantes, hai pesticidas, hai esporíns, hai metales pesados, hai que sanear as rías. Se non se sanean, vai ser moi complicado que haxa produción nas rías.